porcos, vacas, cabras... Como é a vida dunha veterinaria rural? Xa vos adiantamos que non paran un minuto e chegan a atender miles de cabezas de gando. A doutora Dolittle, hoxe no termómetro. 1:08 do mediodía, aquí seguimos no termómetro, pois imos xa a coñecer a que bautizamos aquí como doutora Dolittle, que é Sol, unha muller que está, bueno, pois do máis solicitada aí no rural, que atende de feito non Óscar a moitas parroquias, onde vai a desparasitar esas vacas, e menudas vacas nos estaba desamosando, Óscar. Amigos, chegou o veterinario do rural. Efectivamente, aquí o temos, amigos. Vedes que temos aquí as cachenas e temos aquí a Sol traballando arreo xa porque está hoxe desparasitando esta vaca cachena. Sol, a ver se me podes parar un momentiño para contarme un pouco, porque claro, temos aquí este líquido azul. Que é o que estás facendo agora mesmo? Vale, bueno, ahora estamos echando un desparasitante que es tanto para los parásitos internos y externos, ¿vale? Estos desparasitantes usualmente son más sencillos porque los podemos echar por el dorso, como pueden ver, ¿vale? El tiempo de espera son más o menos unos 60 días para que les haga efecto, para que tengan un tiempo de retiro prudente. Y ya está, este no es nada invasivo, como ven, ellas están tranquilas y procedemos nada, solo a poner lo que es la cantidad que indica el manual según el peso y les desparasitamos y les quitamos todos los bichiños que tienen. Que maravilla, todos os bichiños fora, amigos. Pero, Sol, ti, claro, ti tes que vir aquí ás casas, non? E tes que vir aquí ata as granxas, porque unha cousa do oficio do veterinario do rural é que tes que ir por aí, non dicíasme antes, teño un mapa cheo de granxas. Sí, más o menos estoy cubriendo toda la zona de la Baixa Limia, que llega ya por Padrenda y por Entrimo, que estamos con la frontera. Tenemos a cargo 60 ganaderías, que en total serían unos 3.000 animales, que todos están en sistema extensivo y son bovinos de carne. Entonces, bueno, tenemos tarea. Tengo que organizar días previos, llamar a los ganaderos y convocarlos para que ellos puedan bajar a las vacas de la montaña y podamos tenerlas aquí en Manga listas para realizar el trabajo. Xa vedes que non é laboura fácil, as cachenas que tal se portan, son boas. Bueno, ya ves, con esos cuernos hay que tener cuidado. Siempre, sí, siempre vamos viendo la bioseguridad, tanto para el personal como para los trabajadores. Xusto para os traballadores que estamos aquí con Marcos, que tes aquí estas vacas fermosas, que vacas máis bonitas tes, Marcos. E ti supoño que tamén tes que ter unha relación moi estreita con Sol de cara que veña aquí a coidar delas. Claro que sí, ten que vir, temos que quedar un día en concreto para que el apoie de nós tamén. E nada, facer o traballo que hai que facer. Aquí cuidar delas para que estean así de bonitas, amigas. Mirade o bonitos que están, os cornos que teñen, están desparasitando aquí con este líquido azul que parece un pouco dos cazafantasmas. Eu estou aprendendo bárbaro, amigos. Vou quedar aquí aprendendo o oficio de veterinario do rural, amigos. Aquí vou o boticario Óscar Cruz, amigos. Óscar, mimetízase en todos os lugares. Claro, é que unha pasada, non, Gloria, ver esas vacas enormes cachenas aí metidas para que esta muller faga o traballo. Pois é unha gran idea o que tuvo esta muller a posta en marcha deste negocio. Seguramente podía se dedicar a cuidar cans ou a conformarse con menos, pero arriscou e acertou. E ademais, agora que están os rapaces... E fai un servicio tremendamente importante, eh? Sí, non, é que estaba pensando que agora que os rapaces acaban de terminar a Pau, non? Chámaselle agora. Sabe Dios o que lle chama. Que veterinaria, por certo, é unha das carreiras máis demandadas agora mesmo, chamoume a atención. Pero teñen que tamén... Moi pretiño de medicina. Claro, pero teñen que saber tamén adaptarse a ese medio rural como fixo esta rapaza, efectivamente, non? Eu creo que hai moitas oportunidades no medio rural, pero todavía están por explotar. Eu creo, sinceramente, que o medio rural, por moito que se pense... Mirade, perdona, Hugo, que estamos vendo precisamente ese titular, que a demanda en Galicia é 8 veces superior á oferta. Sí, dende logo, pero insisto, eu creo que o medio rural, pese ao que se pensa por aí, todavía ten moitas oportunidades para explotar, moitas oportunidades de outra maneira. Pero de outra maneira, o que hai que darlle unha volta, efectivamente, como estamos a ver. As cachenas no mundo das vacas son como mini, Como? O mini nos coches. Bueno, son pequenas. Bueno, son pequenas, aténdeme. Moi bonitas, Escoita. teñen unha carne magnífica, o sea, a min probablemente sea das vacas que máis me guste. Son moi bonitas, pero digo eso mismo que dixeches ti, dixen yo unha vez a un experto no tema. Que son pequeniñas e recortadiñas así porque non comen, dalle ben de comer. Non estou dicindo que esta... Con esos cornos... Teñen uns cornos grandes. Esta vaca comparada cas que hai 40 anos que eu vin
vin nacer o proxecto de recuperación desta raza, e claro, ahora comen, pero que aquelas estaban en liberdade. Obviamente, se non comen, non medras. Unha pasada, as profesións que imos coñecendo ligadas ao rural, por certo, 1:13, chega o verán,